frear a perda de habitantes a través de medidas que permitan a fixación de poboación. Este é un dos principais retos do BNG da Pobra, que aposta por unha política de vivenda con marcado carácter social. Se temos a confianza dos veciños e veciñas da Pobra para liderar o futuro goberno municipal, desenvolveremos unha política moi activa para poñer a disposición da xente nova e da veciñanza en xeral vivenda a prezos asequíveis. Revisaremos o plan urbanístico para poñelo ao servizo dos veciños e veciñas e non da especulación. Promoveremos a creación de vivendas sociais. Poñeremos en marcha programas que favorezan o alugueiro a prezos asequíveis. Ademais de plans de rehabilitación integral tanto no casco urbano como no rural, propoñen unha serie de actuacións urbanísticas en diversos barrios, así como a humanización de espazos públicos para a veciñanza. Executaremos actuacións urbanísticas nos barrios do Lagar, Lamas e Andrés San Roque, Fraga Iribarne e Curraliño, e Tetuán e Castelo, para humanizar eses espazos públicos para uso e desfrute dos seus moradores. Transformaremos a Rúa Gasset ao seu paso polo centro da vila nun bulevar. E todo isto sin esquecernos dos servizos públicos fundamentais. Xestionaremos a apertura dunha gardería pública, así como pularemos pola municipalización do servizo de suministro de auga, así como fixemos co servizo de axuda no fogar. Trátase de medidas e servizos, todos eles encamiñados a facer da Pobra un concello acolledor que evita a emigración da xuventude e favorece o regreso dos que xa marcharon, ofrecéndolle posibilidades para desenvolver o seu proxecto de vida. O principal obxectivo do BNG é asentar poboación, evitar a emigración da xuventude e favorecer o regreso dos que xa marcharon. Para iso, promoveremos accións que fagan da Pobra un lugar atractivo, un concello que acolle a todas aquelas persoas que queiran construir aquí o seu proxecto de vida.